A celebración do San Antonio portugués serve como termómetro para medir a situación da sardiña de cara ao noso San Xoán, situación que ata o momento se presenta boa. Bueno, de momento vai habendo, non como outros anos, estes anos pasados había menos. Agora vai habendo de momento, pero isto xa non se sabe, porque estes anos pasados había moi pouquiña, entón xa contábamos que era carísima. Este ano parece que hai un pouco máis. Espero que para ese día con normalidade. Por ahora aún está a 4 euros e, bueno, o subidón lo tendrá para a semana. A influencia do San Antonio portugués non se deixou sentir este ano nos mercados galegos. De momento hai sardiña e a prezos asequibles, o que fai pensar en boas expectativas de cara ao San Xoán. Mentres que en anos anteriores por estas datas se notaba unha forte suba na demanda, nesta ocasión as vendas continúan dentro da normalidade. Este ano non afectou porque houve pola mañán, pola tarde e non afectou nada. De momento está todo moi normaliño, está ben. El año pasado sí que influyó, pero este año veo que no, que ya no la hubo anterior y la poca que hubo la fueron llevando, claro. Eu penso que non, eu penso que outros anos sí, pero este ano eu penso que está un precio máis asequible. Aínda que nunca se sabe, os praceiros cren que os prezos non experimentarán subas bruscas como en pasados anos, nos que a escaseza de sardiña fixo que o kilo chegara ata os 15 euros na véspera de San Xoán. Ahora a San Juan non sei, non se sabe nada. A ver se hai aínda. Eu creo que non vai ir moi caro, eu creo que máis de 6 euros ou 7 non creo que vaya máis caro, se é que hai como hasta agora.